A Concellería de Deportes de Portodosón oferta este ano alrededor dunha dúcia de actividades deportivas dirixidas tanto a nenos como a adultos. Inclúense, como en anos anteriores, as actividades de predeporte, acrobacias, baile moderno ou ximnasia de mantemento para maiores, sen esquecer tampouco outras de enorme tirón nos últimos anos, como é o caso de pilates, zumba ou cross e total training. O inicio das actividades será o luns 2 de outubro. Como a novidade este ano é que o Concello ampliará esta oferta deportiva tamén ás parroquias. Cercamos o deporte a todas as parroquias do Concello, a Camaño, San Pedro, Suño, Portosín, Portodosón. Consideramos que a oferta de actividades o esforzo de acercalas aos distintos núcleos do Concello vai no espírito de promoción do deporte para todas as idades e condicións físicas que promovemos dentro da Concellería de Deporte. Para dar a coñecer todas estas actividades, o Concello está a desenvolver estes días xornadas de portas abertas, ás que convidan a asistir. Estamos levando a cabo unhas xornadas de portas abertas, entón onte tivo lugar a primeira en xuño con unha boa asistencia de nenos na actividade de predeporte. Mañán na Casa Cultura de Portosín unha actividade de zumba de 8 a 9 da tarde. E no pabellón municipal de Portosín pois vamos a ter tamén unha actividade de cross-training. O 2 de outubro o Concello porá en marcha tamén un ano máis a Ludoteca Municipal. O seu horario será de 4:30 a 7:30 da tarde e estarán dirixidas a nenos dende os 3 aos 12 anos. Convidamos a todos a participar na Ludoteca Municipal, que é un servizo que ofrecemos dentro do Concello para un pouco conciliar a vida laboral. Para máis información, os interesados poden dirixirse ao propio Departamento de Deportes ou á Ludoteca. As inscricións poden realizarse por sede electrónica ou tamén no rexistro municipal.